Benvidos ao podcast Ondas Mur. Queredes saber cal é a orixe do noso nome e que queremos transmitir? As Ondas Mur son as que transmiten as mulleres creadoras dun mundo inclusivo, igualitario e corresponsable. O noso programa é unha gran onda Mur que transmite información sobre todo o mundo da muller rural e urbana desta mancomunidade de Verín, feito para todos aqueles que teñan curiosidade por crear un mundo inclusivo, conciliador e corresponsable. Somos a onda base portadora de moitas ondas Mur para facelas chegar o máis lonxe posible dende o CIN, o Centro de Información á Muller de Verín. De onde sae o noso nome de Ondas Mur? Pois sae das coñecidas como ondas FM, frecuencia modulada, necesarias para emitir un programa de radio tradicional. Esas ondas FM, na súa definición, indícase que son unha modulación angular que transmite información a través dunha onda portadora variando a súa frecuencia. Pois nós somos esa onda portadora que transmite información. Son Sole Figueroa, en nome do CIN de Verín, douvos a benvida a Ondas Mur. Estamos no Concello de Vilar de Bos coa súa alcaldesa Eva Pérez Gamote para coñecer un pouco os programas, as actividades, que hai varias cousas das que iremos falando ao longo deste programa relacionadas coa corresponsabilidade, como axudan dende o Concello de Vilar de Bos a que os seus veciños e veciñas poidan ter unha mellor calidade de vida e poidan ser máis corresponsables dentro do seu ámbito familiar, sexa con nenos ou con maiores, en todos estes temas. Ademais, a maiores de ser alcaldesa é educadora familiar. Leva xa uns cuantos aniños aquí de educadora familiar, así que tamén podemos ter esa visión. Eva, empeza contándonos un pouco, facéndonos un pequeno resumo de que actividades, que cousas tendes no Concello agora mesmo para favorecer a corresponsabilidade. Bueno, pois nada, gracias por estar aquí, a todos e a todas, para darlle unha pouca visión do que conta este Concello, non? Desas actividades que, como ben dís, son de corresponsabilidade. Dende o ano pasado, eu cheguei no 2023, entón, unha das principales actividades que entendíamos que tiñamos que ter era unha ludoteca, que xa se contaba o ano pasado con ela, non en sí unha ludoteca, sino son actividades de conciliación para a vida laboral e familiar, non? Para un pouco, garantizar esas persoas que claramente teñen que traballan os dous, entón, tiñamos que facer algo para que a xente puidera, deixar para os nenos e as nenas nun lugar seguro, dunha maneira lúdica, evidentemente, porque no verán, como todos sabemos, os nenos, o único que queren e as nenas é xogar. Entón, o ano pasado, no 23, solicitamos a subvención por parte da Xunta de corresponsables, pero foi-nos denegada. E solicitamos outra Diputación, que sí que se nos concedeu, pero, evidentemente non nos chegaba ao custo, pero o Concello asumiu parte, e a maiores tuvemos que facer un copago desas familias porque non nos chegaba, non? Para poder facela, e entón, tuveron que facelo as familias tamén un pouco de copago. É verdade que este ano, personalmente, eu me encarguei personalmente, como ben di, son educadora familiar, entón, teño unha experiencia no tema da área social e demais, aparte son monitora do ocio tempo libre tamén, entón, tirei un pouco dos meus coñecementos, un pouco preguntándolle a quen sabe máis ca un, sempre o digo, e fixen incluso unha memoria, gracias cos administrativos, a puxemos, elaboramos, este ano sí que Corresponsables nos concedeu a subvención casi na súa totalidade. Tamén acabamos de solicitar a Diputación a de Infancia para poder sufragar todo o gasto, e así que este ano foi gratuita para todas as persoas, non tuveron que pagar nada, e ampliamos en horario, non? Que a nos parecíanos fundamental, en horario e en tempo. Fíxose dende que acabou o colexio, dende o 23 de xuño, ata o 5 de setembro vai a estar operativa de 9 a 2. Entón, entendíamos que xa era unha maneira de que a xente poidera conciliar, non? Os pais e as nais. Despois tamén, o Concello, fixemos varias actividades. Sempre, eu sou unha persoa que me gusta traballar en comunidade, entendo que é a mellor maneira de facer unha sinerxia e de que todos os recursos que sean moito máis óptimos, non? Que poidamos ser capaces de optimizar. Entón, durante o ano, fixemos varias actividades ca residencia de centro de día e co colexio. Sempre as actividades que propomos dende o Concello intentamos mesturalas para que poidan participar. Este ano tamén
viñeronnos a visitar as persoas do centro de día á piscina, que van os nenos das actividades de verán, de corresponsables, e, bueno, tuveron unha xornada, pois, a verdade que moi bonita, moi entretida, e, bueno, creo que ao final é pois, que se intercambien experiencias, tanto os nenos que as teñen como a xente maior. E a verdade que foi un día pois, ben bonito. Despois a maiores tamén, para os nenos, facemos varios tipos de actividades durante o ano. Unha delas que estamos sufragando dentro do Concello son as actividades deportivas fora das actividades do cole. E, bueno, pois tamén están acudindo a través de, bueno, pois dunhas rapazas que se están facendo cunha empresa que tamén as estamos cotizando a través do colexo. E pensamos que para o ano que ven seguir con esas actividades. A maiores, tamén, pois, o que che decía, pois, celebramos todo o que podemos celebrar, todas que as actividades posibles, non? Que nos parece importante, pois, o 25N, o 8M, e sempre as facemos dunha maneira, pois, eso, como che comentaba, en rede, non? Coa comunidade, as asociacións de mulleres rurais, o colexo, a residencia. Contamos, o Concello contaba dende fai moitos anos cunha casa nido, e agora, pois, o ano pasado, pois, a través de outra rapaza que a solicitou, e dentro do Concello, que tivemos que facer unha serie de papeleos, porque, bueno, había unha discrepancia entre o INE e o noso padrón, finalmente con informes, pois, feitos desde a alcaldía, conseguimos que se lle dera a casa nido, pois, a esta rapaza. Entón o Concello conta con dúas casas nido importantísimas. De feito, claro, que se nos quedaban algún neno fora, non? Entón, no momento que lle dan, pois, ahora mesmo temos cuberto o 100% as necesidades tamén dos nenos que van, pois, antes de 0 a 3, non? De ir ao colexo. Bueno, de 4 meses a 3. Sí. É verdade que, bueno, para nós iso, pois, é como avanzar no rural para intentar conciliar, porque é verdade que moitas veces, pois, bueno, sobre todo agora, despois do que nos acaba de pasar cos lumes, pois a xente ten o sentimento de que moitas veces no rural estamos abandonados. E, bueno, eu como alcaldesa, o meu compromiso total sempre vai a ser de intentar, pois, traer todas as actividades, sobre todo ca infancia, non? Que neste caso, para min, igual que a xente maior, somos máis vulnerables, e creo que lle hai que dar experiencias. Estamos en completa coordinación ca directora do colexo, con Silvia. De feito, ayer lle comentei que, bueno, tiñamos unha actividade dentro do CIM, precisamente, que, bueno, nos surte de moitas actividades tamén, e a verdade que, bueno, agradecidos, e, bueno, unha maneira de colaborar entre todos, non? Concellos e o CIN, e a maneira de facer máis cousas, non? De chegar a máis sitios. Tiñamos un escape room para o día 16, pero, bueno, por mor dos incendios tuvemos que cancelar todas as actividades, entón agora estamos la reubicando, e ayer falei ca directora porque vamos a reubicar a través do colexo, para facelo un día cos pais e nais, e o cole, para que, bueno, pues non desaproveitar esa actividade, que me parece estupenda. E tamén outras actividades que nos solicitamos a Diputación, todas as actividades que teñen para a infancia. E, bueno, pues este ano fomos un dos concellos, igual que o ano pasado, que entramos nesa subvención que é de concurrencia competitiva, que entra o que máis rápido este. E, bueno, o ano pasado conseguimos, este ano tamén, para facer actividades cos nenos de hinchables, polvos Holly e incluso unha festa da espuma, a ver se a temos este fin de semana. Si non nos pasa nada, esperemos que non, e así o desexamos, pois poder darlle esas actividades tamén aos nenos. E na piscina, durante o verán, a rapaza que colleu o bar, que optou o concurso público para coller o bar, pois tamén fixo muchísimas actividades durante o verán, pois cas persoas, cos nenos, ca infancia. Entón, pois, bueno, tamén contamos con un CDR, Portas Abertas, que é o Centro de Desarrollo Rural, co que conta o Concello, que ten a súa sede aquí en Vilas de Bos, dende fai máis de 20 anos. Eles tamén, pois, fan actividades extraescolares, bueno, fan un montón de actividades durante todo o ano para tamén temas de conciliación e, bueno, entón un pouco traballando todos en conxunto para facer, pois, que é un programa, eu creo que entretido e un programa, pois, bueno, bastante atractivo para o Concello de Vilas de Bos. Habitualmente conciliar no rural é máis difícil. Vos estades intentando que non sexa así. Eso é, entendemos que é máis difícil, pois a veces por as axudas cas que contan os concellos, por os poucos orzamentos que dispomos para eso, pero, bueno, este ano, como che digo, gracias á subvención que nos deu a Xunta, e ano pasado tamén co aporte que nos fixo a Diputación, pois puidémolo facer. E incluso mellorar. O ano pasado eran menos horas, este ano ampliamos horas e tempo, como che decía antes. Entón, pois, bueno, entendemos que é importante. Estamos pensando tamén de cara a Navidad, pois o mellor valorando de facer unhas actividades tamén para o período, pois non estival, non, para, o sea, estival, para o período cando non hai cole, para que os pais e as nais pois teñan un pouco onde tirar e onde poder deixar aos seus fillos e fillas. Claro. Aquí en Vilar de Bos, un pouco como é a economía, como se move, que tipos de traballo son os máis habituais, por así decirlo, non? Para despois tamén como conseguir conciliar.
entre traballo e casa. Aquí o sector primario tamén é unha das cousas que máis hai, non? E logo, pois, bueno, as ganderías, temos bastantes gandeiros tamén, que, bueno, agora co que nos pasou, esperemos que nos cheguen axudas para poder darlle ese apoio. E despois, pois, bueno, o sector servicios, que é o que máis temos aquí no rural. Sobre todo o sector primario, pois iso, ter unha gandería, As dedicarse... castañas, os outros de castaños, moitas familias viven tamén pois dese extra, non, que teñen. E logo, bueno, temos unha población moi envellecida e todos sabemos que, bueno, temos moitos pensionistas tamén, pero, bueno, a xente nova é verdad que por falta de oportunidades moitas veces pois, se ten que mudar, non? Se ten que ir de aquí. E é un pouco a nosa línea intentar, pois, a través dos obradoiros de emprego, este concello, a miña chegada non tiña obradoiros de emprego, só tiña un dentro da mancomunidade, e o ano pasado, no 23, conseguimos adherirnos a outros 2 concellos, a Ríos e Castrelo, e temos 2 obradoiros de emprego durante 9 meses, co cual tamén é unha maneira de facer emprego. E despois, dentro do concello, este ano tamén contratamos sacamos unha brigada a través de APRO, das xuntas que nos dá a xunta. Ben, por que é tan difícil conciliar e facerse corresponsable no rural? Cal é a túa visión? Porque, bueno, a parte da alcaldesa, como dicíamos, eres educadora familiar, tes a túa experiencia, como ves? Bueno, pois por falta de medios, o que che digo, o sea, se os concellos, as administracións non apostamos pois por este tipo de actividades, non? De actividades de verán, actividades nas zonas cando en carnavales, na Navidad, pois se non se aposta por ese tipo de actividades, evidentemente non tes como conciliar, é prácticamente imposible. É verdad que sí que os temos na comarca, pero, bueno, a xente que vive en Vilar de Bos e que está aquí, evidentemente o quere ter máis próximo, pois porque ao final ir a Verín supón un gasto, kilómetros, etc. Entón, se temos aquí, pois, evidentemente, ya aparte a xente que decide vivir no rural, ten que ter unha oportunidade. Se non, morre. Non, está claro. No eido da corresponsabilidade, como ves a situación aquí en Vilar de Bos? Bueno, nos a día de hoxe non podo dicir que este mal, pois porque temos estas actividades, temolas en funcionamento. De cara ao ano que ven, pois todo sempre dependemos de que nos axuden as administracións. Entón, se conseguimos o que é a subvención, como foi este ano, é gratuito e non se cobra absolutamente nada. Pediusille un depósito para garantizar que os servicios estuvera ben, e agora se lles devolverá pois, as persoas que acudiron e, bueno, justificaron, porque o que tiñamos medo é que as cousas cando son gratuitas pois se poden copar de xente que despois realmente o mellor non o necesita para esa conciliación, entón nos puxemos en marcha mecanismos para que eso fora efectivo e realmente esa axuda e esas actividades foran destinadas ás persoas que traballan os 2 pais, fixemos unhas criterios, non? Fixemos unhas bases e unhas criterios, e, bueno, en función de eso, pois entendo que sí, que se chegou a persoas que realmente precisaban e tiñamos que chegar a esa conciliación. Que pasa? Que, bueno, pois o que digo, se no rural non optamos e non apostamos, o ano pasado pois tuvo que a xente, ou tivemos, que eu tamén me considero, que eu tamén trouxen a miña filla. Tamén eres nai, así que tamén tes experiencia. Eso é, tamén son nai, e cun marido tamén, pois que con negocio propio, e que temos que conciliar, evidentemente. Bueno, pois o tema é que tivemos que facer un pago, non un copago o ano pasado. Sin embargo, este ano, como a administración nos apoia, pois non houve copago. Entón, entendemos que o ano que ven volveres a solicitar pois ese tipo de axudas, intentar por dar o máximo puntos, pornos moito ca memoria moi encima para poder chegar a todos eses puntos e que nos den esa subvención para que a xente, pois polo menos, non teña que facer ese copago e sexa a administración a que lle podamos facer. Na túa experiencia como educadora familiar, o tema da corresponsabilidade foi a mellor? Como está? Como o ves? Bueno, creo que temos moito todavía que traballar. Creo que nos quedan moitos deberes por facer a todos e donde estemos, non? Entendo que moitas veces a administración ten que dar un paso máis, está claro, o tema de igualdade é moi complicado. As mulleres, pois, todavía, en certos ámbitos, creo que nos falta un camiño por percorrer, pero teño unha visión optimista. Tamén creo que se mellorou moito, tamén creo que se conseguiron moitas cousas, non? Dende, se botamos a vista atrás, evidentemente o cambio, bueno, pois aí está, evidentemente. Eu como alcaldesa, a primeira alcaldesa do Concello de Vilar de Bos, muller, pois para min é unha honra, porque é a primeira vez, non? Que incluso éramos 3 candidatas, non? Xunto con 2 compañeiras, non? De outros partidos políticos.
Entón, pois, bueno, creo que houve un cambio, non? E creo que, pois, neste caso, correspondeu a min neste momento asumir esta responsabilidade, e para min, pois, é un logro. Son a secretaria de Igualdade tamén no meu partido, no que estou, da provincia de Ourense, a nivel provincial. Sí. Creo que temos que seguir dando pasos, as mulleres non somos as que nos temos que dedicar a cuidar os fillos íntegramente, precisamos de axudas, e, bueno, sí que é verdad que moitas veces, eu, por exemplo, no meu caso, entre o meu marido e eu, conciliamos, a veces, ten que vir el canela, ten que levar, facer comidas, buscalo ao cole, ou cando me corresponde, pero, bueno, dunha maneira corresponsable, sempre o que máis pode, entendo tamén, non se trata tampouco xa de homes e mulleres, ou un 50, entendo que, pero sí que ten que ser compartida, porque se só son as mulleres como antiguamente, pois ao final se sobrecarga o sistema, porque ao final traballamos fora, temos as mismas oportunidades todos, entonces nesa línea creo que temos que traballar, igual que, bueno, a brecha de xénero, salarios, etcétera, etcétera. Tamén creo que educación, aparte dos servizos que ten que ofrecer un concello, non? A educación tamén é vital nese sentido. É fundamental. Eu parto de que todo está nunha base e ten que ser unha educación real. Eu creo que o modelo que tiñamos ou que nos educaron ou que temos, creo que algo ten que mudar. Temos que facer unha educación real. Tamén creo que os fillos e as fillas necesitan máis dos pais e das nais. Entón creo que aí é onde nós temos que traballar moito para que sea efectivo. Son 4 meses os que dan de 6 semanas, non? Cando tes un fillo, agora é verdad que se o dan aos pais tamén, é fundamental, porque o apoio é fundamental, pero creo que todavía ten que ser un pouco máis, porque o primeiro ano de vida de unha persoa é fundamental, dun neno ou dunha nena, e despois toda a vida, o acompañamento do pai ou da nai, de calquera dos dous, dunha figura, é fundamental estar cos fillos, porque senón creo que nos perdemos cousas, e, bueno, eu personalmente estuve en excedencia durante moitos anos, 5 anos, precisamente porque eu quixen, evidentemente, e sendo educadora familiar, non podo promulgar e decirlle aos meus usuarios e usuarias que hai que estar cos fillos, que os hai que cuidar. Entendo que moita xente non o pode facer, o mellor por condicións, evidentemente, cada un ten unha situación. Eu nese momento podía, o traballo mo permitía, e realmente cheguei a incorporar 15 días e os 15 días dixen, que estou facendo? Si realmente isto non é o que teño que facer ou o que quería. Bueno, fixen unha conciliación e creo que eso, pois, bueno, me mantén segura no que fago, e creo moito en que creo que os pais e as nais necesitamos a veces deixar bueno, a veces todo o mundo quere chegar a moitas cousas e a veces con menos se vive, e creo que é fundamental acompañar os fillos e as fillas durante a infancia. Podendo. Senticheste, falando xa da túa experiencia personal, xa que estás facendo referencia a ela, senticheste mala nai? Pois mira, increíblemente, non. Por eso che digo que creo que temos que traballar desde unha educación real. Cando un fai todo o que está nas súas maus, porque a veces, é verdade, que repito, non todo o mundo ten a mesma oportunidade, e hai que partir da realidade de que conta cada un. Eu, como experiencia propia, é verdade que naquel momento, pois, bueno, puiden coller unha excedencia, me puiden dedicar a miña filla, puiden estar con ela, non tivo que ir á guardería, de feito foi 15 días un pouco para o tema da adaptación ao cole, e hoxe non o hubiera feito, mira o que che digo, que foi a experiencia ben, o sea, que moi ben a guardería, pero que, bueno, no, que creo que non, e, bueno, nada, un par de horas para mañán, pero, bueno, creo que para min foi algo tan por dentro sanador, que creo que, bueno, culpas sempre na maternidade aparecen de moitos tipos, pero nese sentido é verdad que me sinto como bastante plena, porque realmente puiden estar ca miña filla todo o que ela me necesitou, e, bueno, conciliando, pois eso, con meu marido, sempre, bueno, como podíamos, e seguimos, non? Como podemos facendo, pero, bueno, acompañando sempre o máis importante, que para min, pois creo que os fillos e as fillas. Claro, e seguindo na túa experiencia, non? Pois, bueno, pode servir tamén a moita xente que nos escoite. Coa túa parella, como planteastes o tema da corresponsabilidade? Foi algo que se falou? Foi algo que foi fluindo? Como fixestes? Non, falouse. De feito, bueno, meu marido nunca me dixo, Eva, tes que cuidar a nena, jamás. Foi unha decisión miña. De feito, eu cheguei a incorporar,
Sí, dixéchelo antes. Chegueime a incorporar, pero aos 15 días eu sentía que eu non estaba no lugar. Eu sou unha persona, bueno, como a todo mundo, emocional, moi emocional. Eu sentía, eu necesito ser coherente co que digo, co que fago e co que penso, ou polo menos o intento, pero a todos os ámbitos da miña vida. Entón, naquele momento, decidín, eu sentía que non estaba no sitio onde tiña que estar, e a pesar de que, acabamos o meu marido nese momento en excedencia tamén, recén collido un negocio, e o mellor, non era o mellor momento, económico naquele momento, pero sí que entendín que, por eso dixen antes que con menos se vive, e creo que a veces esas cosas tamén te fan avanzar, evolucionar e crecer, persoalmente. Nós, naquele momento, cando eu plantei, pensei isto, el automáticamente me dixo tes que estar donde tú queiras, conciliabas, era el o que eses días se encargaba da nena, por as mañás eu me viña a traballar e el se encargaba da nena, todo, pero, eu tamén daba o peito, entón tamén era como algo que, me costaba porque, claro, non sabía, que entendía que, sacábame a leite como podía, pero entendía que eu quería estar. Yo consultei, e o meu marido moitas veces incluso me chegaba a decir cando que irás cambiamos, te ves tú a oficina, me vou eu a casa, eso sempre, a día de hoxe sigue sendo. Ese sería o modelo ideal. Pois, non sei se o ideal, pero sí que... Ou por menos o máis axeitado, pero sí que, nos o falamos moitas veces, todos sabemos que dedicarse tamén ao cuidado dos fillos, pois que tamén é algo que sobrecarga moito, é un traballo que non se ve, sempre digo que é un traballo como está invisible, pero hai moitas maneiras de estar cos fillos, non? Podes estar na tele todo o día ou realmente dunha maneira efectiva que é xogando con eles, prestándolle atención plena e escoitándoos e sobre todo respetándoos. Creo que, hai que traballar máis nesa educación de moitas veces os fillos por falta de tempo, porque vamos rápido, porque a vida é verdad que nos leva dunha maneira moi rápida. Creo que aí nos temos que parar, tomar moita conciencia, que a veces vamos en piloto automático, e a min tamén me pasa, é dicir, a min tamén me pasa. É algo normal, porque, os traballos tamén nos absorben. Eso é, entón, moitas veces hai que pararse, frearse, decir, hasta aquí, non? Unha cousa, eu, por exemplo, xa sendo alcaldesa, eu concilio a miña vida laboral e familiar, así o dixen cando me presentei ás eleccións, así o dixen, que evidentemente eu podría ser alcaldesa de Vilar de Bos, pero que a miña vida familiar e laboral sempre vai por diante. E así o fago, e fago eu. Teletraballo moito por as noites, porque a veces as horas de aquí non che dan para todo, pero estou todos os días no Concello, toda a mañá, e creo que é a base para poder chegar a máis cousas, ou polo menos ter unha sociedade despois máis respetuosa. E máis equilibrada. Eu tamén o creo, porque confío plenamente na educación dese xeito. Pero, entendo que logo cada un ten unha situación personal, familiar, económica, etcétera, non? Que entendo que non todo é un color de rosa, ni no pretendo, como é o testimonio, eu falo da miña experiencia. E foi difícil, porque naquele momento, como che digo, ao mellor non era o mellor momento. Pero, sí que creo que con menos se vive, e moitas veces, buscamos a felicidade en cousas que creo que está noutro sitio. Tamén o tema, ti como muller, de disfrutar de ti mesma, do teu tempo, dos teus autocoidados, por así decirlo, iso tamén é importante, porque parece como que cando unha muller é nai, como que o resto queda apartado. É que non ten por qué, é dicir, eu polo menos entendía que, nos momentos que, podía conciliar, con o marido ou incluso a veces con algún familiar puntualmente, eu sí que parto de que os fillos os teñen que educar os pais e as nais. Entendo que moitos abuelos poden botar unha mau, evidentemente, porque tamén por o disfrute, non? Tamén é unha figura para eles, unha referencia para os nenos. E é fundamental, non? Ese aporte emocional que lle aportan os abuelos, outras cousas que a veces os pais non damos, e todos tuvemos abuelos. Entonces, témolo como con experiencia. Pero sí que creo que nos temos que facer cargo os pais e as nais, na medida do posible, sempre repito, eu non veño aquí nin a xulgar, todo ao contrario, nin a cuestionar a naide, porque cada un, eu parto de que todo o mundo o fai desde onde pode. Parto sempre de que cada un fai o millor que pode. Despois, temos que ir aprendendo cousas. Eu fui a primeira, era educadora familiar, e levo dende o ano 2002 sendo educadora familiar, máis de 20 anos, e dime conta cando fui un nai que realmente non sabía nada.
O sea, era como un mundo totalmente novo, e eu pensando que tiña unha formación ou unha experiencia, non sendo... E despois te das conta de que non, de que eu tuve que resetearme moito, tuve que facer, eu fixen formación tamén en base pois, un pouco a eso, a educación e demais, e sigo facendo, porque creo que é fundamental. Entón, o que che quero decir con isto é que non se trata de xulgar a naide, todo ao contrario, o sea, todo ao contrario. Creo que, incluso creo que os concellos, non? Pois a través dos programas de educación familiar, como pode ser este concello, verdad que a día de hoxe estamos cun proceso de estabilización e todavía non podemos convocar. Eu penso que a final de ano vamos a ter o programa en activo. De momento tiramos da educadora familiar da Mancomunidade, o que pasa que, bueno, leva moitos concellos e ven a casos urxentes, pero teño o traballador social que me pide día sí e día tamén a educadora neste concello porque é fundamental e espero que, bueno, ao final de ano teñamos. Nós temos que darlle esas ferramentas aos pais e nais. Creo que, por eso che digo, eu sendo educadora familiar, eu precisei dese apoio, ese autocuidado, que para min era un autocuidado, non? O poder aprender a ver como se facía, incluso, pois, bueno, poder, se non vas ao xinasio, pois faz os exercicios en casa, se queres facer, non? Un pouco de exercicios para o tema mental, e, bueno, buscar sempre un hueco, que non fai falta o mellor eso, ir a un gimnasio todos os días 2 horas, pero sí que temos que ter autocuidados, cada un o que quera. Leer, a min encántame leer, sempre buscaba pues, un ratiño para poder leer. Os teus minutiños, non? De poder... Sempre os buscaba, era como algo aparte necesario, porque creo que se tamén só te dedicas as 24 horas a ese cuidado, e un cuidado é moi intenso, pois claro, se non o faz un pouco con un tempo para ti, pois non das chegado. Entendo que ao final a saúde mental, que tamén está como moi... no tema da maternidade está como moi tapada e é fundamental falar deso, non? Eu no meu caso tuve pues, unha experiencia boa, moi boa, de feito creo que tiña unhas hormonas subidas de felicidade, pero hai xente que non, moitas máis non. Entón creo que aí tamén hai que prestar ese apoio, esa axuda, ese tranquila, tranquila porque é normal, hai que normalizar un pouco máis tamén o tema da saúde mental, porque é fundamental, ya todos en algún momento da vida pois nos pasa factura todas as experiencias que vivimos. Entón, pois bueno, hai que buscar axuda e creo que é fundamental, o sea, é fundamental para seguir adiante. E aí volveríamos casi ao punto de inicio desta conversa de que si dende os medios públicos hai programas, pois as casas neno, as ludotecas, as actividades que podes facer, ter educadora, ter todos os servizos en marcha, pois aí tamén podes axudar moito máis, podes axudar a conciliar e a ter ese espazo de corresponsabilidade cada vez máis equilibrado, non? Sí, esa rede de apoio. É unha rede, exactamente. Porque creo que é fundamental. Vamos, eu son unha persoa que sempre que ahora xa che digo, levaba 6 anos en excedencia, e son alcaldesa, pois bueno, casualidades da vida. Bueno. Así de unha maneira fortuita e, bueno, sin pensalo moito, pero, bueno, sí entendendo que eu quería facer cambios e quería intentar chegar a máis cousas, non? Que eu vía como ellos naquel momento se estaban facendo. E sí que é fundamental esa red, ese tecendo redes que se sacara fai moitos anos dende a Xunta, do cal eu participei, que me sinto, vamos, cun orgullo tremendo. Había esa figura, Tecendo Redes dende a Xunta, que foi un programa de apoio ás familias que se fixo a través dos educadores e educadoras que contaban todos os concellos de todo Galicia, e é verdade que habría que recuperalo, non? Eu, dende o concello, sempre me coordinei pois, as miñas compañeras de atención tempera de Verín, ca psicóloga que había, co CIM, cos colexios, cos orientadores, pero dunha maneira, bueno, un pouco eu facendo eu, non? Pero me funcionaba perfectamente, o sea, eu creo que desde o Concello de Vilarboa sempre se fixo ese traballo, agora mesmo polos motivos que che digo, de que, bueno, estamos nun proceso de estabilización e cando eu cheguei, pois, eu era educadora, estaba en excedencia, non sabía, este Concello non había, bueno, pois decidido coller a alguén mentras eu na miña excedencia, e iso que eu son a maiores era, bueno, representante dos traballadores pola CIGA. E sigo eu sendo. É dicir, inda que son alcaldesa, son a representante dos traballadores. É dicir, non porque un este nun sitio deixa de pensar o que fai falta, non? Todo ao contrario, creo que no momento que estás nun sitio e tú tes a ferramenta para poder mellorar, o hai que facer. De feito, agora estamos con un tema dun RPT para os traballadores e demais, e sí que creo que é fundamental esa red, e creo que se todos pomos, cada un dentro do seu ámbito, non? Porque, evidentemente, cada profesión vai a añadirlle un pouco, non, as súas experiencias, o seu bagaxe, o que el sabe, e
e creo que era fundamental. E aquí funcionou non sempre ben o tema do programa de educación familiar. Como te ven os teus veciños sendo alcaldesa muller? Pois mira, había que preguntarlle a eles, tamén che Bueno, digo, tamén é a verdade. eles e a elas. Pero que Bueno, o meu percibes ti? sentir, pois mira, o meu sentir era, eu traslado a educación social, a educación familiar, traslado a política. O sea, eu non me sinto alcaldesa dun concello, eu síntome xestora dun concello, non? De vir a facer unha gestión, e céntrome neso. O sea, o meu obxectivo é mellorar para todos e todas. Eu non falo de política con naide, non quero falar de política. De feito, así o dixen, eu na miña campaña electoral dixenlles que foran aos mítines de tanto de as miñas compañeiras, non? Das dúas candidatas que se presentaban, que foran, porque non podían só quedarse pois co meu, non? Os que estaban ali, que decía. O sea, que tiñan que escuitar todo. E que despois que non podemos ter rencillas políticas, porque se eu con elas pois temos unha cordialidade, como dous veciños van se levar mal porque un sea dun partido ou outro doutro, o sea, eu non o entendo. Entonces, eu intentei facer comunidade e sigo intentando facer comunidade, porque o día que deixe de ser alcaldesa, pois vou a seguir sendo a educadora deste concello, co cual nada vai a cambiar. Simplemente desde un lugar de traballo diferente. Cambiarás postos de traballo. Postos de traballo, pero a persona eu sigo sendo o mismo. Exacto. Sigo sendo a mesma persona, non me cambiou a maneira de pensar. Sí, cambia a maneira de pensar porque vas evolucionando e madurando. Bueno. Pero, non sei, eu intento, creo que aquí temos que facer comunidade. Ahora toca a min estar, en marzo hai un cambio rotatorio da alcaldía, vai haber outra rapaza, e entendo que, pois, ca súa programa, ca súas, non, cos seus proxectos, pois entendo que temos que apoiar. E despois virá unhas eleccións e a xente libremente... A xente ten que perder o medo. A xente ten que perder o medo. Os alcaldes e as alcaldesas non podemos vender favores, e así o dixen públicamente. Nós estamos ao servicio social. Nós somos personas de servicio social. Eu xa o era antes desde outro sitio, e agora desde outro, como che digo, pero entendo que eso é a única maneira de poder avanzar como concello, de poder facer cousas, de poder mellorar. Entón, pois, bueno, como me ven? Pois uns ben e outros mal, entendeu? Porque ao gusto de todos nunca podemos ir. Moi pero, complicado. Bueno, sí, pero teño claro de que a cualquier persona, cualquier veciño ou veciña que ven este concello con un problema e se lle pode resolver dende aquí, teño claro que se lle fai a cualquier persona. O sea, aquí non se ve, da igual quen sea a persona que este detrás do mostrador, intentamos resolver e nada máis. Porque creo que é para o que temos que estar. Perfecto. Pois vendo o que tendes en Vilar de Vos, esa ludoteca, esas casas neno, as actividades, as colaboracións co CIN de Verín, co CDR Portas Abertas, todo iso... Diputación, con todos. Exactamente. Todo iso que se precisa, non? Para camiñar hacia esa conciliación que está moi relacionada ou é imprescindible para esa corresponsabilidade. Eva Pérez Gamote, moitísimas gracias por ofrecernos o teu tempo, por contarnos a túa experiencia, saber pois como funciona neste caso aquí o Concello de Vilar de Vos e todas as actividades. Moitísimas gracias. Bueno, gracias a vos por darlle voz e un pouco pois, para que a xente coñeza pois, eso que facemos en Vilar de Vos e que temos que seguir facendo, porque creo que temos que seguir pois, bueno, nesa línea de traballo e así nos manteñemos. Gracias.